Unha regresión, pero non a última época do PP, senón unha regresión hai 20 anos. Así resume o deputado nacionalista César Mosquera a súa valoración sobre os orzamentos provinciais elaborados polo novo goberno do Partido Popular na Deputación de Pontevedra. Moitos pasos atrás de Cangrexo, pero a velocidade non de alta velocidade, non? Andar para atrás. Francamente, moi sorprendido. Nesta nova etapa, os nacionalistas denuncian que o goberno reduce ao máximo os fondos pros plans agora de mobilidade ou revitaliza de compostaxe. Tamén os cartos destinados aos departamentos de memoria histórica e de recuperación do patrimonio histórico. Curiosidade, despois de que é o primeiro ano que van o 17 de agosto, os actos de Alexandre Bóveda, resulta que xo carga exactamente eliminanlle o 78,6% do financiamento. Se pasan de 700.000 euros a 150.000. Mosquera sinala que desaparecen tamén os convenios cos concellos para a urbanización e mellora das estradas provinciais, cun 87% menos de fondos. A cambio, pois recupérase algo que xa Louzán eliminara, que é o que se chamaba Plan de Acción Comunitaria, que sempre chamamos Plan de Acción Caciquil, que pois para subvencións a asociacións, normalmente militantes do PP. No caso do Plan Agora perde o 90% do seu financiamento, pola súa banda o Revitaliza redúcese nun 84%.